Desta volta veremos como realizar reservas de Macs nun DHCP previamente instalado nun Windows Server 2022. Para lo acudimos a ferramentas, lembrade, ten que estar previamente instalado e definidos os ámbitos, etc. Abrimos o servidor DHCP, vale? Vedes que aquí teño o meu server e vedes que teño o ámbito creado, vale? O ámbito está, bueno, na rede na 10.1.0.0, vale? Creei no xa en vídeos anteriores e agora procederemos a crear as reservas de Mac, vale? Vedes que aquí tedes un apartado que xa se chama reservas, é bastante gráfico. Entón, premedes aí e veredes, bueno, teredes que crear as reservas. Eu xa teño dúas creadas, vale? Pero vos podedes crear reservas novas, pois simplemente premendo en reserva nova, vale? Aquí tedes que poñerlle un nome da reserva, pois un nome significativo, pois, por exemplo, San Clemente, Windows 10, pois imaginade que é outro cliente, vale? A dirección IP sería 10.1.0, neste caso voulle asignar a 30, vale? E aquí, pois a Mac que queredes asignarlle, vale? Lembrade, unha Mac está formada por 6 díxitos en hexadecimal, en este caso separarémola por guións, vale? Por último, vos pido unha descripción, que non é precisa que a poñades, e os tipos compatibles, DHCP ou BootP. BootP nin sequera falamos del. Poderíamos marcar simplemente DHCP, pero podemos deixar os dous activados por motivos de compatibilidade, ainda que xa vos digo que con DHCP serviría, vale? Doulle a pechar porque esta é de proba e fixadevos, unha vez rematedes, teredes aquí todas as reservas creadas, vale? Unha vez creadas as reservas, o que tedes que facer é reiniciar o servicio, porque senón non vai coller os cambios hasta que o propio servidor faga estas modificacións, que como non sabemos cando é, mellor forzala nós, vale? Aquí en todas as tarefas, damos ya a reiniciar, e o que fai é reiniciar o servidor. Unha vez reiniciado, e esperado uns segundos, aparecen, bueno, pois as reservas, vale? Unha vez iniciede sesións nos equipos, podedes ver que estes cambios se fixeron axeitadamente aquí nas concesións de direccións, vale? Eu teño os dous clientes levantados e fixadevos. O primeiro deulle a 10, o segundo deulle a 20, tal e como fixen nas reservas, vale? E, bueno, vemos que está todo correcto, vale? E así é como faríamos unha reserva de Mac nun server 2022.